Ola a todos, vamos a facer un tutorial sobre Kahoot, que é unha aplicación que podemos empregar no noso móvil, na tableta ou desde ordenador, é multiplataforma. Vai axudar un montón a dinamizar as nosas aulas e a que actividades de repaso, actividades de, de inicio de tema ou actividades incluso para facer pequenas avaliacións E ver dónde fallan o que quedó claro o no pues va a ser estupenda si se nos eh, googleamos Kahoot, veremos que nos aparecen dos posibilidades la primera es eh, it y e la segunda get Kahoot. se oye do a Kahoot it o que me aparece isto. esto esto eh, es cuando nos ya creamos Una, un cuestionario ou unha partida e queremos que os rapaces xoguen. Entón, esta, esta sería eh, a página onde entrarían os, os nosos alumnos cando nos xa temos un cuestionario elaborado. Simplemente terían que meter aquí o, o PIN que nos lle proporcionamos cando abrimos o noso cuestionario. Agora o que vamos a facernos é irnos aquí onde pone getkahoot.com aquí estamos entón nos suxire se queremos eh, abrir unha nova conta ou se xa temos feito un feito unha conta abrila eh, como que irades eu eh, neste caso eu xa fixen por tanto vou entrar directamente se non creades unha aquí que faise nun periquete pídeme o nome de usuario ou email eh, xa estamos dentro Fixadevos, a verdade é que non hai xe más opcións Por tanto, non nos vamos a perder Aquí nos preguntan se queremos facer un novo cuestionario Donde pon quiz, que sería eh, no que facemos cuestións, preguntas eh, son puntuables Unha discusión na que poden escribir textos longos E eh, un survey que sería algo así como pois un Unha enquisa na que se fan preguntas, pero nos interesa saber a distribución de canta xente responde a cada pregunta, pero non temos interese en valoralo cualitativamente.